Aínda que o tempo non acompañaba, o BNG sacou á rúa a súa mesa para recoller sinaturas demandando que a Xunta compre o asilo de Cambados, un pazo que está a venda por case 3 millóns de euros. Sacamos esta mesa á rúa para pulsar o sentir veciñal que xa tiñábamos máis ou menos detectado, e a verdad que, bueno, un pouco máis de media hora debemos levar cerca de 200 firmas, co cal xa se é moi evidente o que é unha necesidade, hai unha oportunidade, se abre unha oportunidade, e creemos que eso ten que estar en mans de públicas ahora mesmo, non só para o asilo, para a función, sino o resto tamén pois para o uso da veciñanza, non? O BNG critica a negativa da Xunta a facerse co asilo, din que estamos ante unha oportunidade única para crear a primeira residencia pública do Salnés. Lonxe de ser un problema, é unha oportunidade para que a Xunta, que ten as competencias e, polo tanto, os recursos, o orzamento para facelo, merque o Pazo de Montesacro. Merque o Pazo de Montesacro para que se manteñan as 70 prazas de residencia que hai nela e para que pase a disfrute público. Porque lembra a deputada nacionalista, o Partido Popular na Xunta esqueceuse de crear residencias de maiores públicas no Salnés. En 14 anos, o Partido Popular na Xunta de Galiza non creou ni unha soa praza pública de residencia de maiores. A comarca do Salnés, con máis de 100.000 habitantes, non ten absolutamente ni unha praza pública para ese fin. A campaña de recollida de sinaturas vai continuar nos vindeiros días, unha vez rematada nas presentar ante a Consellería de Política Social e Vicepresidencia. Ademais, lembran, van presentar unha emenda por case 3 millóns de euros aos orzamentos da Xunta do ano que ven para que o Goberno galego rectifique e inclúa entre os seus plans a compra do asilo.